Recordar que temos 2.000 plazas disponibles para a carreira de 10K. Ahora mismo estamos en 1.500, quedan uns 500 plazas libres, máis ou menos, que esperemos que sean, que se cubran hasta o día 17, como digo, para chegar ao límite de inscripcións, ao cal chegamos o ano pasado e ao cal esperamos tamén chegar este ano. Levamos un bo ritmo de inscripcións, estamos satisfeitos e contentos coa resposta da xente. A carreira disputarase o domingo 22 de decembro. A saída da proba absoluta está prevista para as 11 da mañá. En ela tomarán parte recoñecidos atletas galegos, entre eles Lolo Penas, as irmáns Brea, Iván Roade ou Alejandro Fernández. Tamén estará o mundialista Adrián Ben, corredor convidado nesta edición. O noso atleta invitado vai ser Adrián Ben, que estará presente tamén na Feira do Corredor, nas charlas de presentación da carreira, na Casa de Cultura o día 21, tamén dándolle os trofeos aos rapaces nas carreiras infantiles. Estará a disposición tamén na charla na Feira do Corredor e tamén ali para atender a todos aqueles que queran sacarse unha foto con él, e ali estar o día anterior e depois participar, como non, na carreira de 10K. Como é habitual para todos os participantes, haberá servizo de autobuses que os trasladarán dende Porto do Son a Portosín a partir das 8 da mañá. Contarase tamén con outros servizos, como é o caso do gardarroupa e duchas na piscina municipal, no pabillón de Santa Irene e no campo Emilio García. A carreira será ademais retransmitida en directo para o público presente na liña de meta.